Que sabes de Portugal e a súa historia? Pois non moito, pero sei que antigamente que estaban moi relacionados os portugueses cos galegos. Entonces, veo que derase algo de cariño porque hoxe en día vas a Portugal, notas que se és gallego, notas que os portugueses se aprecian moito máis. Cantas veces foches a este país? Gustouche? Pois fun unhas 6, 7 veces. Si, gustoume porque me sinto cómoda ali, a xente acólleche ben, gustoume, si. Que foi o que máis te chamou a atención? Pois o que máis me chamou a atención foi que vas, por exemplo, mirando no coche e ves que as casas están todas cos seus xardíns coidadiños, o que as plazas todos xeos de flores, está todo moi bonito, chamativo. Crees ou sabes algún prexizo sobre os portugueses? Pois ten fama de ser maleducados, brutos. En cambio, noto que cando lle preguntas calquera cousa para ir a calquera sitio que non sabes ir, eles amablemente che din e acompáñanche hasta que te sintes ben, por iso me gusta ir ali. Sabes algunha curiosidade sobre este país? Pois, mira, o ano pasado estuve ali e deime conta dunha cousa. Levántanse moi temprano, comen moi cedo e ás 7 e pico da tarde recóllense e non podes ir a cenar a ningún lado. Paréceche que o portugués é semellante ao galego? Sí, bastante. Nas veces que foches, pareceuche que é fácil de entender? Sí, porque por algunha palabra que é igual a galego, ti quita a frase perfectamente do que queres preguntar ou eles do que che queren dicir. Se lle pos un pouco de atención, quitas perfectamente o que che din sen ningún problema. Sabes outros lugares no que se fala portugués? Sí, no Brasil é bastante parecido. Sabes algunhas diferenzas que hai entre os dous dialectos? Hombre, son diferentes. O Brasil é máis, falando é máis fino, notase máis fino. O portugués notase máis bruto. Tes algún familiar que viva ou viviu nalgún lugar onde se fale portugués? Si, tiña un tío en Portugal e os familiares por parte do meu marido que viven no Brasil. Dos que emigraron, adaptáronse ben ali ao entorno? Si, perfectamente. Sobre a súa gastronomía, que comidas coñeces? Pois en Portugal o típico é o bacalao ao forno, sin duda. E, claro, vas comer no restaurante sempre se pon con todo arroz. Coñeces algúns produtos típicos de ali? Pois si, ten fama as famosas toallas de Portugal porque son de algodón, as sábanas e os paños de cociña, o dichoso galo este do tempo. Coñeces algunhas festas de ali? Pois o único que conozco é a feira esta de Santos, que é unha feira moi grande e está moi ben. Coñeces algún famoso portugués ou brasileiro? Hombre, Cristiano Ronaldo. Algún máis? Non. Bueno. Pensas que na actualidade é fácil chegar a Portugal grazas aos medios de comunicación, transporte? Si, polas carreteras que están moi señalizadas, pola autopista chegas rapidísimo.